A mobilización do BNG en cada vila, en cada cidade, en cada recuncho deste país vai ser clave para lograr o escano galego, para lograr darlle unha voz propia a Galiza no Parlamento Europeo. Por iso pídovos esa máxima implicación, os alcaldes, as alcaldesas, os concelleiros e as concelleiras, explicándolles directamente á cidadanía canto nos xogamos nestas eleccións e que só un escano galego do BNG pode facer que os intereses deste país teñan voz en Europa. Galiza existiu en Bruselas todos estes anos grazas ao BNG e a nosa candidata Ana Miranda. E teño a seguridade que despois do resultado histórico do pasado 18 de febreiro imos conseguir darlle a Galiza un escano galego con máis forza, un escano de país da man do BNG.